A Illa de Arousa presenta unha programación cultural para este Nadal que dá continuidade ao que se viña facendo na vila antes da pandemia. Co inicio das vacacións escolares, a vila celebrará todos os días agas festivos, uns talleres deportivos e culturais. Os espectáculos comezarán o día 18 co concerto de Leilía. Este concerto foi anulado o ano pasado polo tema da COVID e este ano volvémolo a retomar, vale? Está cofinanciado pola Diputación de Pontevedra, está dentro do programa Musigal. O mércores 22 terá lugar o concerto da Escola de Música Municipal e o día 23 a Illa recibirá a Papá Noel. Esta vai a ser ás 6 da tarde e farase todo un desfile polas rúas de a Illa de Arousa, como se viña facendo tradicionalmente aquí, e remataremos aquí na praza do Concello. Iniciaremos aquí e remataremos neste lugar. Habrá agasallos para os rapaces que veñan a visitar a Papá Noel. Decembro rematarase co espectáculo de Magín Blanco e Pablo Vidal, o que levamos nas maletas, coa proxección da película Mirai, mi hermana pequeña, e co concerto en homenaxe a Rosalía de Castro o mércores 29. Rosalía pequeniña, con Uxía Senlle, Thanos e Santi, vale, van a interpretar as cancións referidas e facendo como unha homenaxe a Rosalía de Castro, que poñen como unha heroína, como unha pirata, como unha insumisa, vale, como era esta autora. En xaneiro terá lugar o Titiri Circus, a visita do Palpador e a programación rematarase o día 5 coa visita dos Reis Magos. Verán os Reis Magos, partirán da Casa do Mar e chegarán á Praza do Concello. Dentro da Praza do Concello, eles entrarán ao auditorio e poderán visitar as súas majestades, entrando por unha porta e saindo pola outra. Como dixen sempre, establecendo os protocolos de anti-COVID, vale? Para que non se mesture. Todas as actividades son de balde, pero con capacidade máxima de ocupación. Accederase aos espectáculos por orde de chegada, agas nos talleres deportivos e culturais para os que é necesario inscripción previa.